Bueno, nos, nos consellos que nos da María nunca poden faltar, sempre o decimos, algún conto, algún libro infantil. Eh, as dúas creo que somos eh, seguidoras de todo, de todo esto, ¿verdad? que nos gustan nos gusta moito a literatura, infantil, a literatura, infantil, os libros, as ilustracións, eh, tamén os temas. Pois porque é que, que, que neste caso, ademais, ven un moi apropiado para a época que estamos, porque uh -huh. do, é un unha guía da nova dos bolechas, pero os bolechas van á feira do cocido de la lín. Así que estamos... Ui, gusta o cocido, María? A mí gustame todo. Eu de comer non teño problema. <laughs> Eu tampouco. Pero si sí, é certo. Pero vale, parece que o cocido que... é algo sí. algo moi típico desta de destas datas e que eh, que por na pola nosa terraza e moi ben. Sí, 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 de la no, te que temo lo EQ. O... A mí no, o vale, igual en estas datas ou noutras, no eh, non teño problema vale. ningún. O millor, Pero... un tri, un 30 de xullo. Bueno, moito calor Que na miña casa non hai problema cómese, por iso. non hai problema ningún. Bueno, pois pues, entón bueno, pues, nos damos pues... nos a la link cos cos pois caso os bolechos van a casa dun un amigo seu que se chama Estevo que de Lalín. E entón aliabo a dille, mañan vou facer un cocido, así que ergue de vos cedo que necesito que me vallades a buscar todos os ingredientes. Ah, entón... entón tamén nos dá a receta para facer un bon cocido eh, de Lalín. Non a receta, pero sí os ingredientes, ingredientes. por lo menos. No? Uh -huh. Aquí chourizos, la congre, los garbanzos, patacas, favas, galiña, entón A avó explícalles, mañá tedes que ir a buscar os chourizos do señor Lourenzo, os grelos e as patacas da señora Saleta, o porco das... Entón, eles teñen que ir percorrendo, ademais, vais vendo eh, en cada ilustración, pasan por sitios de Lalín, é dicir, uh -huh. aquí nesta páxina ven seus cadros de fondo e xa chaclar aquí, cadros de Laxeiro, de... Eh, un porco grande, o porquinho eh, pues, que hai nas no, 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 na rúas de, de, na ruas de Todo, mira, e paseou ah, fluvial avia... por a Pontiña o aviador eh, que foi moi famoso claro, que non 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 lembro o o nome aquí eh... pon monumento a Joaquín Loriga pero ese Loriga es... que foi un, avia... eh, foi un aviador que naceu en en Lalín e eh, que por eso eles o que fan é viaxar en avión para ah, ir a, a facer esos recados todos van va en avión. avión un avión que vai a pé Ajá. Pero claro, claro, un a, poco, O impulso é así, correndo pero, pero van en pero avión, con forma de avión Para que lles dé a tempo A, a, a coller a todo a todos os ingredientes E despois di, facedeme sitio Mira, en pleno cocido, facedeme sitio Que ainda faltan sete fontes Onda. Así que o cocido, o cocido é, contundente. é contundente Creo que igual vale. quedou ganas de volver os bolechas eh. Eu creo que sí Eu creo que unha vez que vas a... O cocido de Lalín, sempre dís Vou, volvo, outro ano Outro ano? Otro ano. ¿Otro ano? ou dentro de 15 días. Efectivamente, no bueno, bo, creo que gusta, me gusta a isto primeiro porque eh acerca aos máis pequenos, o que uh -huh. son as comidas tradicionais, a tradicionais galegas, de onde sacan os ingre sí, os ingredientes e despois tamén e eh, pareceme eh, estupendo que coñezamos como son as, os povos de, de Galicia, sí, en este caso Tocalle toca Lalín, e coñecer o máis representativo desta, desta, vila, uh -huh. desta importante vila uh -huh. galega, vámoslo a decir. Bueno, pois, ti eu xa vamos, es pero eh, espero que todos nos, nos sigan, e eh, vayamos cos bolechas a comer o cocido a Lalín.